o instrumento por excelencia da nosa terra de Galicia é a gaita, é a que nos identifica como galegos aquí da nosa terra, pero tamén en todo o mundo. Por eso eu me sinto tan orgullosa do Obradoiro Seivane, que fixo unha gran contribución a posta en valor desde a estética, desde os materiais ou dende a innovación dun icono tan relevante para este país como é a gaita galega. Ademais, tamén facilitou o acceso a un instrumento de calidade recoñecida a moitas nenas e a moitos nenos que quixeron e queren e van querer seguir aprendendo a tocar a gaita. Por iso, vos animo a todos os gaiteiros e gaiteiras da banda de gaitas do Concello de Forcarei a que toquedes con orgullo, con moito orgullo. As pezas de Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Soutelo, cunha gaita de Seivane, coa mellor gaita. Que sexa unha xornada donde disfrutedes moito daquelo que nos fai auténtico. A nosa música, os nosos músicos, o noso instrumento. A gran e extraordinaria gaita galega. Noraboa.